a esa idea baseada na arte da guerra, que por fin conseguín atar, a de se o inimigo tira, ti empurra, e se o inimigo empurra, ti tira, dunha forma máis simbólica na que vai, se queres, mais cando volvas vas a topar o meu reino delimitado e terás que traer armas, que poden ser a honestidade ou pode ser máis manipulación. A iso voulle chamar ghosting ético. Si, sería a non resposta á manipulación. Non é un silencio que busca manipular, senón que é un silencio que dá espazo. E dá un espazo que é respectuoso, porque está aberto a que cando volvas, para vencer e reconquistarme, traas verdade e honestidade. Gústame esa idea. Ghosting ético.